Benvidas e benvidos ao videopodcast de FEMUPO, o fío que nos une. Hoxe temos con nós a Ana Olga Rodríguez. Hola Ana, moitísimas gracias de compartir este espazo con todas nós. Ana Olga Rodríguez traballa nun dos recursos que podemos atopar en Galicia para vítimas de violencia de xénero, neste caso no CEMVI. Sí. Gustaríame, Ana, que para a xente que nos escoita que non saiba o que é isto, non? Escoitan CEMVI, que é o CEMVI? O CEMVI é o recurso que temos en Galicia a nivel gallego, é o único co que contamos, en que en primeira instancia entran as mulleres onde se dá unha axuda integral en primeiras instancias, para despois, se consideramos que outro caso, o sea, que o seu caso non é o que temos que tratar ali, pois derivalo para outro recurso. Entonces, pero bueno, en primeira instancia entran elas e coas persoas dependentes delas mismas. Vale, é dicir, para que entendamos, o CEMVI é un centro de acollida para mulleres vítimas de violencia de xénero, é dicir, que ademais de asistencia xurídica, psicolóxica, outro tipo de médica, non? Outro tipo de asistencia que precisen as vítimas, tamén teñen a posibilidade de quedar ali a... Sí, o sea, 24 horas, sábados, domingos, festivos, o sea, dáselle todo, o sea, como se fuera momentáneamente ás súas casas, o sea, coa acollida do persoal en xeral e ademais coas axudas das abogadas, das psicólogas, das educadoras, co que precisen. Este centro, aparte de 24 horas, onde está ubicado? Eu sei, non, FEMUPO sabe, pero necesitamos que o saiban. Pois está en Vigo, en frente ás instalacións policiales, porque como que traballamos un poquinho conxunto con eles. Vale, e pode ir calquer muller, é dicir, se unha muller non é de Vigo, se é de... vou a decir de Rodeiro, pode acudir? Sí, perfectamente, sí. Sí, perfectamente. O sea, veñen de calquera zona de Galicia. De Galicia? Sí, a nivel galego, sí. Vale, en Pontevedra é o único centro que hai deste estilo, con acollemento, non? En Pontevedra e en Galicia, en Galicia é único, sí. Pertenece á Rede Galega de Acollemento e é un dos 5 que forman a Rede Galega de Acollemento. Vale, moi ben. Cal é a túa función, Ana Olga, dentro deste centro? A miña función moitas veces é axudalas, o sea, que veñen bastante nerviosas, axudalas a acomodalas, calquera papel ou calquer trámite que necesiten, e en principio é o primeiro contacto que temos con elas, o sea, pois tranquilizalas, axudalas pois que estén tranquilas. A veces... Como chega unha muller, perdoa pero quero facer incidencia nese feito, como chega unha muller? Eu podo imaginalo, non? Pero gustaríame que a xente fora consciente do tipo de perfis, de como son esas mulleres, como chegan esas mulleres, como chega unha muller vítima de violencia de xénero. Chegan con estados bastantes de ansiedade, con certas dúbidas de como vai a ser o seu futuro, despois, aparte, cando teñen rapaces, doble preocupación por elas e polos nenos, onde van, que vai a pasar con elas, o sea, teñen moitísimas dúbidas, veñen bastante teso, con estados bastantes nerviosas, bastante con ansiedade e nada, e eso é o principalmente o que elas sufren, o sea, está sufrindo, e además, aparte, moitas veces teñen a influencia das redes de apoio, o sea, me refiero que moitas veces se ven presionadas e que veñen nerviosas polas redes de apoio, o sea, polo contorno da súa familia e demais. Entonces, moitas veces teñen un certo... Podemos deducir esa frase que moitas veces o mellor veñen incluso escapadas das súas familias, sin que elas o saiban, e sen ese apoio de... Sí, porque moitas veces se ven que nas circunstancias en que están, moitas veces o que pasa é que elas realmente, a familia, cando dan ese paso, realmente sí que lle sacan esa rede de apoio que elas pensaban que iban a contar ao principio. Que perfis? Isto lévame a preguntarme un pouco, non, que tipo de... O sea, evidentemente que son... que para ser vítima de violencia de xénero non hai un perfil definido, non? Efectivamente. Pero que tipo de perfils máis abundan no CEMVI?
moitísimas, vamos a ver, cando hai unha familia máis ou menos con certa normalidade, o sea, normalizada, moitas veces teñen bastante apoio, pero cando se ven, o sea, personas que son a mellor de outro país, de outras culturas, e aí, si como non contan con rede de apoio, aí sí que son os perfiles realmente que máis acollemos, o sea, porque se ven a mellor sin a documentación reglamentaria, solamente como referencia teñen o agresor, nada máis, non teñen unha rede de apoio como familias, amigos e demais, porque acaban de chegar recentemente ao país e moitas veces eso tamén teñen crianzas, e entonces ao final todo se lle acumula. Dentro dese perfil podemos falar de vítimas de trata e de prostitución? Sí, tamén acollemos ese tipo de perfil, sí. Moitas veces veñen eso, engañadas a este país e demais, sí, perfectamente, o sea, é dicir, que do que estamos falando non é algo que as mulleres nos inventemos e que estemos non, que é unha realidade que pasa máis do que nos gustaría, e que, bueno, pois gracias a Ana e ao equipo pois podemos ter este servicio, porque se requiere unha empatía especial para tratar estas mulleres, non? Pois sí. E despois, cando marchas para casa, Ana, como facedes? Como ese equipo fai? Porque eu entendo que a nós xa, cando tratamos con mulleres, con vítimas, bueno, pois o nudo na garganta é complicado desfacelo, sobre todo cando non podes a veces chegar onde che gustaría, pero, como podes comprobar, se me emociono, pero como facedes vos, non? Para que ese día a día, para despois vos chegar a casa e intentar, bueno, pois seguir coa vosa vida, coa vosa rutina, non? Vamos a ver, que non debe ser fácil. No, vamos a ver, moitas veces é complicado, pero sí que traballamos por e para elas, o sea, moitas veces estamos na casa, certamente, e moitas veces estamos pensando, mira, pois isto pode axudarlle a esta muller, isto pode axudarlle para un futuro, para non sei, o sea, sempre estás pensando en como poder axudala totalmente, non? Non desconectas. Non desconectas, moitas veces eso, en máis aparte somos un equipo e entre nosotras nos axudamos moitísimo e somos unha equipa, porque somos todas mulleres tamén, somos unha equipa, non contamos con homes ali, o sea, somos todo mulleres e entonces realmente nos axudamos unhas ás outras, o sea, mira, me parece isto adecuado para esta persoa, para o rapaz, para non sei, o sea, sempre estamos en continuo para mellorar a súa calidade de vida. Que crees que poderíamos facer para mellorar, para seguir sumando recursos, para seguir axudando desde a túa experiencia, desde a túa labor? Pois que houbera máis centros deste tipo, porque pareceme pouco, porque é unha triste realidade, pero violencia de xénero moitas veces existe, o sea, moitas veces non, o sea, existe, pero con moita máis, o sea, que están as cifras como que aumentando. Entonces, necesitaremos un recurso máis aló do noso, porque o noso a veces quedase pequeno, porque temos que derivalos a outros organismos, porque nós non temos a capacidade para acoller a todas as peticións que temos. Entonces, eu creo que máis recursos sí que por parte da administración creo que sí que sería importante, sí. Bueno, pois queda dito, mandamos esta mensaxe dende o fío que nos une e que o fío que nos una pois faga realidade a petición de Ana. E xa para rematar, Ana, para que as nosas espectadoras e os nosos espectadores o coñezan e o teñan claro, gustaríame que volveras a repetir o nombre do centro, a súa situación e que estades, pois eso, 24 horas. Sí, o centro é o CEMBI, está situado en Vigo e nada, e a nivel galego é unha pena que non haxa máis, o sea, desde aquí das administracións, por favor, que se pongan las pilas e nos den máis centros así, que é o que o sea, que nos fai falta, porque é a realidade que temos ahora mismo. Triste realidade, queda dito. Moitísimas gracias, Ana, por estar con nós, no fío que nos une. Seguimos.